Hola, dende Radio Allariz, estamos aquí en Falamos do Noso a todo risco. Sempre as tres voces que iluminan este espazo sonoro. Hola, Toño, que tal? Como andamos? Hola, que tal? Moi ben. Moi ben, Ánxeles. Hola, hola, a todo risco. Perfecto, maravilloso. Estamos de parabéns porque contamos hoxe nesta edición especial cunha entrevista que imos manter co grande Brais González e esperamos que sexa unha entrevista nutrida e rica en contidos, non? Home, en principio promete, non? O Brais ten estado de actualidade nos últimos días, nas últimas semanas, como autor da Loba Branca, esa ópera que se estreou recentemente dentro do Estado español. Xa se fixera antes en Italia, pero dentro do Estado español a do principal foi unha estrea, non? Pois sí. A nivel estatal. E vai ser seguro que un privilexio falar con el durante uns minutos. Pois seguramente. E como non vai ser prometedor cando alguén nos vai contar unha historia de Galicia do Courel posta en notas musicais. Non se pode pedir máis. Entón entramos desde a música e presentamos a entrevista. Ben, pois temos a grande sorte de contar hoxe para falar con el con Brais González, un dos pianistas máis eclécticos da súa xeración, cunha carreira sempre dividida entre a interpretación clásica e un extenso labor como acompañante músico de cámara, a máis de un percorrido impresionante como compositor, creador de realidades sonoras e musicais, bueno, en fin, é unha sorte e ademais é unha sorte por ser noticia xa hai, bueno, estes últimos meses pola ópera en galego, en dous actos, a Loba Branca. Un saúdo moi grande, Brais, que tal? Moi boas, encantado de estar convosco. Moi ben, pois imos, entre comiñas, someterte a esas preguntas que nos interesan desde todo punto de vista. Estamos Toño, hola Toño, que tal? Hola, que tal? Hola, Brais. Hola, moi boas. E Ánxeles, tamén en contacto ca arte, neste caso a arte teatral, a arte dramatúrxica. Hola Ánxeles, que tal? Hola, hola a todos, hola Brais. Moi boas, Ánxeles, encantado. Moi ben, e un servidor que Xavier, que tamén ten un poquiño tamén de titiriteiro e demais, que que pois nada, imos Brais, doctor Albeiros. Doctor Albeiros. Fixo de doctor Albeiros sí, sí. na peli que fixemos na fundación, o que tamén o achega moito á fundación. Ben, é certo, porque entre outras cousas a túa achega á fundación tamén está ben documentada, non, Brais? Bueno, eu coa fundación levo anos xa colaborando dun xeito ou outro. Esa colaboración foise facendo un pouco máis intensa estes últimos anos. Co tempo foise facendo máis intensa, dende logo que sí. Moi ben, pois vamos a empezar coas nosas preguntas, os nosos intereses, as nosas dúbidas. A primeira é que ou quen te inspirou pra comezares no mundo da música? Bueno, pois mira, foi sen dúbida o meu pai. É unha destas historias que tantas veces acontecen. O meu pai quixo sempre estudar música cando el era novo e non puido por circunstancias coa súa familia e demais, non puido estudar música, así que eu como primoxénito tiña todas as papeletas para cargar con un pouco, pois o mellor nese primeiro punto con esa frustración que el guardaba de non poder ter estudiado música. O meu pai era un bueno, é. Un grandísimo melómano, e bueno, inculcoumo dende moi noviño. Eu lembro estar comezando a ler, sendo moi pequeno, comezando a ler con arias, co texto das arias de Don Giovanni. Ese era o nivel. Okay. Nivelón, nivelón. Era nivelón, era No. nivelón, Sí. Era nivelón. Entón bueno, tiven un tecladiño na casa dende que tiña 2 anos, e aos 3 comecei xa a ir a aulas de música en algunhas escolas. Entón, claro, a verdade é que algunhas veces cando me preguntan sobre este asunto, ou sobre como me iniciei na música, ou sobre que me fixo logo quererme dedicar á música, a verdade é que, claro, non teño ningunha lembranza da miña vida na que o piano e a música non estiveran presentes, igual que tampouco tiven nunca, un pouco máis adiante, cando fun xa adolescente, cando chegan estes momentos nos que a veces tes que tomar decisións vitais sobre que queres estudar unha vez que remates o instituto ou estas cousas, é que nunca xamais dende pequeno se me pasou pola cabeza outra cousa, a verdade. Foi sempre estivo sempre moi presente na miña vida dende moi cativo. Enténdese, enténdese. Imos ver, Brais, o da primeira vez sempre crea moitas expectativas. Eu non te vou a poñer en ningunha situación de conflicto. Solo che vou a preguntar pola primeira vez no primeiro concerto. Como lembras o teu primeiro concerto? Como foi esa experiencia? Bueno, o que nos podas contar brevemente, claro. Pois mira, é moi curioso dos primeiros concertos, claro, eu dos primeiros concertos non teño lembranza prácticamente ningunha. Gardo algunha foto, máis que nada porque era un retaco de 5 ou 6 anos nas primeiras veces que me subín a tocar. Esa cosa fantástica, o que sí que comezo a lembrar é as primeiras veces ese clic que sempre dá na cabeza cos nenos cando os concertos te comezan a importar, porque en todos eses primeiros anos, tes 5, 6, 8, 9 anos, saes a tocar en público é unha cousa máis, é outro dos xogos que fas ao longo do día. Non lle das ningunha importancia ao que está a piques de acontecer, saes, tocas e xa está. Logo hai un punto aí na preadolescencia onde de repente comezas a entender o importante do que estás a facer e comeza xa esa outra fase de nervios e de tensión e demais. Esa quizás son as primeiras lembranzas que teño dos concertos, pois eu comecei tamén a ir, pois, a concursos de piano, a concursos internacionais de piano e historias destas bastante novo. Dos primeiros tampouco me lembro prácticamente de nada, pero sí que teño aí unha lembranza, pois para min a primeira lembranza seguramente ao ano 98, ao que fun a un concurso en París, teño como esa cousa de estar perdón por a expresión, cagao de medo antes de sair a tocar, porque supoño porque comezas a ser máis maior, entendes tamén o sacrificio que está facendo a familia coas viaxes, Claro. coas aulas de música, con todas estas cousas, e de repente sí que noto ese, para min ese foi o clic de dicir, ostras, aquí hai non é só un xogo. Foron aí uns aniños aí de repente nos que sérvente un pouco para desenvolver precisamente pois as estrategias que logo mantés durante toda a vida, pois por exemplo para controlar o medo escénico e todo este tipo de historias. Lembro neses anos ese punto de tensión cando daste conta de súpeto, así, de repente un día a cabeza faite clic e daste conta do que está a acontecer, que há como algo máis que un xogo, non? Brais, son Ángeles, e eu vou ser un poquiño máis sádica cos meus compañeiros, porque A ver. sinto Cuidado moito. con ela, que che teatreira, Sinto cuidado. moito, pero eu sempre cando me atopo con un artista, sempre teño ganas de abrirlle a cabeza. Para saber o que ten dentro antes de executar, de compoñer, de artellar toda a vosa composición artística. E o que che quería preguntar nesta liña sádica é esa: que sintes, que tes na cabeza? Quería abrirche o teu corazón, mirar os teus sentimentos para saber que tes antes de compoñer ou de empezar a practicar unha gran peza no teatro como foi esta que fixeches no teatro principal. Pois, bueno, é unha moi boa pregunta, a ver se son quen de contestala axeitadamente. A ver, o primeiro sobre o que supón a creación musical como calquera outra creación. Vou volver de novo a cando era cativo. Eu tiven unha sorte inmensa que non sempre se ten, e eso é simplemente azar, de ter un profesor de piano cando era moi novo, un profesor lituano, que era tamén compositor e que meteume un pouco pois nesa escola que teñen os rusos ás veces, onde non está tan separado ou tan compartimentalizado os distintos eidos que pode ter a música. A min dende pequeno prácticamente obligáronme a compoñer, igual que me fixeron improvisar. As aulas de piano non eran só aulas de técnica pianística, eran aulas de música onde eu tiña que aprender a tocar o piano, pero tiña tamén que aprender a compoñer, tiven tamén que aprender a improvisar, e tiven que aprender a desenvolverme en distintos campos da música. Polo tanto, explico esto para decir que o que supón crear algo novo musicalmente estivo sempre moi presente dende que era pequeno polo tanto, para min foi tamén unha cousa que foi crecendo comigo dun xeito bastante orgánico. A partir de aí, que sinto que a pregunta en sí, por iso a quería poñer un pouco en contexto porque paréceme un pouco complexa de responder. Sí. Agora ben, para min hai unha cousa que tamén é evidente e que tamén me conecta con esa parte de min. Cando eres pequeno, igual creas por xogo, igual que cando somos pequenos moitas veces todos pois inventamos contos ou inventamos historias ou inventamos xogos distintos ou o que sexa, non? Quero dicir, a mente dos rapaces é moi adoita ser moi creativa. Outra cousa que logo a vida moitas veces vai cercenando esa creatividade ao longo dos anos, pero os nenos son sempre moi moi creativos. Eu tiven esta fortuna de poder canalizar dende moi noviño esa creatividade dun xeito moi focalizado cara a unha cousa moi focalizada. A partir de aí, para min, a composición musical estivo sempre vencellada á emoción e aos momentos vitais que che están a acontecer. Que pasa? Chega un punto no que cando a creación artística, como me está a acontecer a min estes últimos anos, está profesionalizada, que ás veces tes que disociar tamén o personal ou o emotivo coa encarga que che están a facer, porque cando facemos de obras de encarga, a Loba Branca foi unha obra de encargo neste caso tiven a fortuna de poder elixir o tema e demais, xa falaremos despois diso, pero moitas veces atópaste con esta dicotomía interna de que ti igual estás dun xeito ou a ti emotivamente gustaríache explorar un camiño, pero a encarga que tes que facer ou que tes que entregar en tempo nun determinado día dun determinado mes vai por outro lado. Foi nese punto no que entendín que para min a creación non sempre ten que estar vencellada co que eu sinto. Encántame cando pasa así, pero non sempre é, e polo tanto o que estes últimos anos trato de pensar máis é precisamente en como pode estar vencellada ou como pode estar conectada co que sinte a xente. Sei que teño moitos colegas compositores e grandísimos compositores que teñen unha achega á composición musical ás veces un pouco máis sesuda ou un pouco máis académica, máis ortodoxa, ás veces incluso como máis buscando a experimentación. Pero para min segue sendo básica a conexión emocional co público, ese adoita ser o xeito no que traballo. Fantástico, Brais, porque confírmanse os desexos e as esperanzas que temos sempre en vós, que levades no corazón e na mente unha cidade, un mundo máxico, que logo por encargo ou non, ou por inspiración, ou por lecer persoal, transmitides nunhas pezas perfectas. Grazas, Brais. Alá vou eu coa pregunta máis prosaica, entón. Ben, sí, estas son casi de manual. Entón, é preguntarche non polos fillos, senón polos gustos musicais, non? Isto de preguntar quen é máis guapo ou quen é o que che gusta máis, quero dicir, os estilos e períodos musicais nos que te moves ou que traballas, tanto música, pois iso, máis contemporánea, máis folk, máis indie, ou onde te encontras máis cómodo? Bueno, como escoitante, entendo que a pregunta vai por aí, verdade? Como bueno, escoitante, vai, como consumidor de música. Sí. A verdade é que, mira, como a música clásica é o meu traballo durante case todo o día, moitas veces non a consumo demasiado, vai sobre todo por épocas do ano. Agora, por exemplo, que andamos aquí en Vigo facendo unha montaxe de Madame Butterfly que me está comendo moitísimas horas do día. O último, por exemplo, que quero escoitar ao chegar a casa é máis ópera. Eso supoño que é máis ou menos entendible. Sí. A partir de aí non vou decir esa frase tan manida de que escucho de todo, como di a xente por aí ás veces, pero bueno, francamente escoito bastantes cousas. Eu desde pequeno mamei moita música tradicional e moita música popular, polo tanto o folk, xa non só o folk daquí do país, senón en xeral as expresións artísticas tradicionais e populares están xeralmente bastante presente nas miñas playlists. Tamén o rock, tamén o jazz, pero por exemplo, ás veces atopo moi interesante, aínda que non sexa un grandísimo nin coñecedor do xénero, nin un grandísimo fan, pero ás veces escoito rap tamén, porque pareceume sempre moi interesante a prosodia interna que ten, como ese vencello ao final coa poesía tamén. De feito, hai eu atopo certas similitudes entre os recitativos das óperas e o xeito moitas veces que teñen de cantar ou de recitar, porque al final non deixa de ser un recitado no rap. Polo tanto, sí que teño como unhas, como din agora os rapaces, unhas red flags, unhas liñas vermellas que sí que non acabo de entender, e pásame co heavy metal e co metal así un pouco máis duro, algo que non lle gusta nada á miña parella, que é unha metaleira de manual, pero eu a verdade é que non acabo de atoparme, non acabo de empatizar con esa música. E sucédeme un pouco con algúns xéneros da música latina comercial, a cumbia, o reggaetón, este tipo de cousas, a verdade é que non o intentei moitas veces, aínda que sexa por conciencia e por responsabilidade profesional, eu adoito de darlle unha oportunidade absolutamente a todo, pero a verdade é que non me atopei nunca moito con iso. Escoito, por exemplo, unha cousa que a moita xente lle resulta curiosa, pero eu escoito moito country, por exemplo, a música country e o bluegrass e a música de raíz americana é unha cousa que cando que se trata de limpar a cabeza, de un pouco de abstraerme do día, é unha música que escoito mucho, sí. Bueno, recomendada entón para limpezas mentais, ou limpezas, vale, para contaminación cerebral. Moi ben. Bueno, Brais, falemos agora de técnica e de emoción. Eu tíñote visto maltratar literalmente un piano, convertilo nun instrumento de percusión, xa cho comentei ademais en algunha ocasión. Sí. Pero, por outra banda, é evidente pois a gran perfección técnica que tes cuando estás sentado diante deste instrumento, non? A cousa é donde pode estar o equilibrio entre técnica e emoción nun intérprete? Xa non falo tanto do compositor, tamén se podería falar, pero sobre todo dun intérprete tanto das túas propias obras como de obras de outros autores. Supoño que a veces difícil equilibrio, non? Entre manter un certo rigor técnico e ao mesmo tempo pois darlle o toque personal, o toque emocional. Que a peza exixe, non? De algunha maneira. E repito que me baseo nesta imaxe que estou vendo hasta ahora de literalmente estar convertindo un instrumento de corda como é un piano nun instrumento, bueno, tamén é de percusión no sentido estricto, pero é nun instrumento de percusión no sentido de golpealo pa lograr sons acordes co que se está tratando, non? Sí, con esa obra tan magnífica de Piazzolla que fixemos hai uns meses na fundación, efectivamente. Sí. Bueno, mira, é unha moi boa pregunta. Eu creo que a técnica é unha responsabilidade do intérprete para ter as ferramentas axeitadas precisamente para poder estar digamos, na porcentaxe máis alta posible focalizado na emoción. Eso é como o vin eu sempre. Quero dicir, a técnica é algo, a técnica pianística, a técnica de calquera instrumento, igual que a técnica coreográfica nos bailaríns ou a técnica actoral no mundo escénico, é algo que desenvolves e traballas ao longo de moitos anos, de aí tamén moitas veces a importancia de facelo. Por eso moitas veces supoño que a música comeza a estudarse dun xeito tan temprano, porque lóxicamente a técnica instrumental dun instrumento está tan vencellada co anatómico e co propio movimento que evidentemente hai certos recursos técnicos que se os tes traballados moi de noviño xa non tes que volver a preocuparte por eles na vida practicamente, non? Entón, bueno, eu sempre o vin así, é unha responsabilidade que adquires co tempo, cando preparas unha obra, como para que cando chega o momento do concerto, esa técnica non sexa algo importante que che este menoscabando, digamos, o momento de creación emocional, porque ao final cando saes a tocar, falo agora como intérprete, eu tamén creo nesa conexión emotiva co público. Para min debería ser o principal. Agora ben, que pasa nalgúns puntos? Porque evidentemente hai obras do repertorio que son tremendamente exixentes técnicamente e que pode ser que nalgúns intres, nalgúns momentos, focalicen a atención máis que o emotivo, ou que noutros momentos presénteseche de novo esa dicotomía entre a que atender, ao técnico e ao perfecto, ou ao emotivo. Aí habería moita discusión con moitos dos meus colegas. Eu, a verdade é que aposto sempre polo emotivo, porque para min non... Quero dicir, na música clásica pasa unha cousa, estase volvendo seguramente, porque está un pouco desconectada quizáis do público, en moitos casos do público máis popular. Eu vexo que moitos dos meus compañeiros, eu pasei por eso tamén moitas veces, cando saen a tocar en público están moito máis preocupados dos comentarios, en primeiro lugar dos colegas de profesión ou dos catedráticos de turno que poida haber na sala ou demais que no público. Jo, a mí non se me vai da cabeza que ao final o arte é algo social, o arte é algo que nos conecta como sociedade e como comunidade. Polo tanto, para min o máis importante segue a ser o público, e ao público, a meirande parte do público, lle chegas dende a emoción, sí. Non dende a perfección técnica. Partindo da base, como vos decía antes, que evidentemente o traballo técnico é unha responsabilidade no artística, do artista, non se trata de sair aí, como decimos no argot, a guarrear un montón de notas, pero a por moitas caras, entón xa está, non non estou falando diso, pero lóxicamente hai veces que preséntanse ocasións nas que hai compromisos entre o técnico e a emoción. Eu o que non entendería nunca é estar aí constreñido no piano, centrado en intentar dar todas as notas e non estar atendendo ao verdadeiramente importante, que é a xente que está a outro lado e a xente á que estás a intentar transmitirlle algo, non? É o máis, creo que é o máis importante, vaya. Pois sí. Brais, fantástico. Falando de maxia, falando de emocións, falando desa cidade de fantasía que levades na cabeza e no corazón para transmitirlle ao público, quería preguntarche que obra, que concerto che parece a ti que foi o máis importante desde este punto de vista para ti. Que concerto, que maxia houbo en algún deles ou en algunha composición de algunha obra, non o sei. Que foi o máis significativo para ti e tamén para o público? <laughs> Bueno, eu no público, polo público non podo falar, só podo falar a veces do feedback que te chega despois. Bueno, pois mira, vou comentar dous. O último e o máis inmediato, porque para min a estrea de Loba Branca foi algo absolutamente máxico. Houbo precisamente unha comunión co público, creo que moi grande. E logo eu teño gravado unha lembranza de hai uns anos tocando en Letonia. Estaba tocando co meu grupo Kasperbeck, que tamén estivemos dabondo en Allariz estes últimos anos facendo alí música para cinema mudo. Temos a sorte de viaxar moito cos proxectos. E ás veces pasa estas cousas cando estás en tour, cando estás de xira, non? Que igual estás facendo, pois tes que facer 10 concertos en 14 días ou barrabasadas destas, ou 15 concertos en 15 días, e cabe a posibilidade que en algún deles desconectes un pouco a cabeza. Esa é unha cuestión de ritmos e de saturación que evidentemente aos artistas tamén nos pasa. Evidentemente, ás veces a cabeza satúrase, ás veces non sempre tes o día para dalo todo, ás veces esas cousas acontecen. E lembro estar tocando nunha cidade de Letonia que se chama Daugavpils, por certo, a terra de nacemento do artista de Mark Rothko. Era un día destes que eu estaba co piloto automático un pouco posto no concerto porque estaba moi canso. De repente, na metade da película, pareime a pensar. E mirei así para os lados e dixen: "Jo, carallo, tío, estamos aquí un rapaz de Lalín, un de Vigo e outro de Pedralba, dun pobo de 1500 habitantes de Valencia, estamos aquí a 4000 quilómetros da casa cun grupo de xente que viu a ver a un rapaz de Lalín, a un de Vigo e a un de Pedralba, viu aquí a gastar o seu tempo para estar véndonos a nós". Quedeime coas caras da xente, con como estaban a desfrutar da música, da película. Sentíme, por un lado, super afortunado, a verdade, de poder vivir estas cousas e de poder traballar nalgo así, no que fas a xente estar así de feliz, aínda que sexa por un ratiño do seu día. Dixen, non se pode desconectar, <laughs> non se pode desconectar, non me podo permitir a min mesmo desconectar así. E a verdade é que dende ese día poucas veces máis me volveu a pasar me volveu a acontecer esta cousa de desconectar nos concertos. Entón é un día que lembro moitas veces. Ás veces cando teño un día así un pouco canso, tócame saír a tocar, lembro aquel día na praza aquela daquela pequena vila letona e digo, non vai merecer máis a pena por canso que estea, desfrutar do que estou a piques de saír a facer porque vai ser moi lindo. E os concertos adoitan ser case todos moi lindos, por fortuna. Conexión e maxia, non se pode pedir máis. Gracias, Brais. <laughs> Bueno, eu quería falar da conexión que di Ánxeles coa Fundación Risco, que vén xa de vello, non? Hai un tempo xa cando Luis Risco era o que levaba a fundación como presidente, ahora en esta nova fase con Celia Pereira, son varias xa as colaboracións que temos disfrutado, non? O de Kasperberg, o que ti te referías ahora, que foi un ciclo, eu creo que interesantísimo, non? Ahora estamos co dos neoartistiñas. A mí me parece que é un ciclo que está funcionando realmente ben. Por certo, aproveito xa para anuncialo, que este sábado temos. O terceiro concerto deste ciclo do ano 24, con Anxo Gómez, o que ti acompañarás, como é habitual, co piano da Fundación, e con un programa que nos vai permitir achegarnos a Paganini, a Bach, a Lalo, a Sarasate, creo tamén. Bueno, un programa destes que paga pena, non? Como ven sendo, eu creo que o nivel desta última xeira está sendo espectacular, non? Pero temos que falar tamén da loba, claro, da loba. Sí. Si buscamos algunha maneira de enlazalo ca fundación, pois supoño que estarás de acordo comigo que o conto da loba branca é un dos que Risco rexistrou. Ben é verdad que non a túa versión, non? Porque a loba branca aparece en moitos contextos xeográficos e contextos culturais. De Risco pois está alá por Viana do Bolo, hai outros da costa, pero ti elixiches o do interior, non? O do Courel. Entón a pregunta casi que iría por aí. Por que elixiches esta versión do conto tradicional da loba branca? Ánxeles estame mirando con a cara porque ela desto sí que controla, non? Das versións dos contos e de galaica. E de teatralizar contos. Aquí na radio a veces o fai tamén, eh? O sea que pero a pregunta sería esa, non? Por que elixiches precisamente esta versión? Inda que hai uns ingredientes comúns, como en todos os bos caldos, non? Hai uns ingredientes comúns, pero despois hai os seus matices. E este do Courel, evidentemente, ten tamén os seus propios matices. Por que este e non outras das versións que hai do mismo conto tradicional? Bueno, pois é unha resposta bastante básica. Eu atopei a lenda, o conto da loba branca, pois como se atopan as cousas agora nestes últimos anos en Google. A partir de aí, a historia chamoume a atención, quero dicir, eu estaba nun proceso de busca, porque tiña que cadrar o que me pedían na encarga de Italia, que pedían unha cousa moi concreta, quero dicir, os solistas, o setup de músicos, todo, viume dado. Non tiven ningunha flexibilidade a ese respecto. Polo tanto, precisaba atopar unha historia que digamos que me cuadrara dentro dese molde, nese marco de solistas e de elenco no que me ía mover. Buscando por internet, atopei varias, entre elas atopei a historia da loba, que nesa versión que atopei estaba baseada no Courel. Logo, cando xa, sabendo que seguramente ía quedar con esa lenda, é que atopei máis versións. E foi despois que se me abriu esa bendita casualidade de que Risco a tivera recollida. Non o sabía nun primeiro momento. Eu teño familiares no Courel. Teño unha tía vivindo no Courel, é profesora alí dende hai moitos anos, e polo tanto, casi das primeiras cousas que fixen foi ir para alí. O Courel é unha terra que coñecía ben, pero bueno, vela coa perspectiva da loba resultou moi interesante. Logo, vencellando un pouco co que contaba, ou co que me preguntaba antes Ángeles sobre esa vinculación, esa ligazón emocional que pomos nalgúns momentos os creadores coas obras nas que traballamos. Pois eu nese momento de estar facendo Loba Branca estaba pasando un momento persoal, non vou decir malo, pero sí que un pouco introspectivo. Estaba como moi pechado en mí mesmo eses meses. E claro, de repente eu fun alí ao Courel, visualicei a historia e pareceume axeitadísimo, porque pensar en situar a ópera nun inverno moi escuro, moi cru. No Courel era xusto o que estaba eu precisando e a verdade é que era o xeito no que eu pensei que podía dar máis de min mesmo logo como compositor, á hora de plasmar o que tiña que plasmar. Tiña outras ideas na cabeza, tiña un par de lendas sobre Pedras Mouras, tiña unha lenda sobre, barallei tamén a posibilidade da lenda de Leucoiña, da serea que guiou a Teucro ata Pontevedra. O que pasa que pensei que o que me deu o que tiña no corpo nese momento era ir cara ao Courel e contar a historia da loba do xeito da que contei. Logo, evidentemente, os que coñecedes a obra, os que viron a representación verán tamén que do conto e da lenda popular do Courel, o meu libreto evidentemente amplía e varía bastantes cousas, pois só unha referencia, pero bueno, gustoume esa idea de crear algo como se crea en Loba Branca, un primeiro acto, bueno, prácticamente un acto e medio moi escuro, un acto e medio que puxera realmente que deixara realmente patente o difícil que tiña que ser a vida no Courel, no tempo no que se sitúa a acción, un tempo indeterminado, pero en todo caso falamos do pasado, e que se abrira ao final. E curiosamente, case a nivel vital, segundo fun facendo a obra e ia chegando a ese finale do acto segundo, a miña vida persoal foise abrindo tamén segundo se abría a música tamén, curiosamente. Eu a vin, vou utilizar unha palabriña que Ángel xa me está <laughs> mirando mal. Mal non, mal non, que eso nunca o fai, pero eu a vin como moi ecoloxizada, como unha versión moi ecoloxizada. Non sei se o palabro este <laughs> cadra ou non cadra. Cadra moi ben, Cadra. porque o Courel é ecoloxía. Ecoloxía, bueno, claro. Pero de ecoloxizar non sei se cadra tan ben. É un invento, pero cadra moi ben. <laughs> En algún momento da obra deu unha impresión que ti este ingrediente, o ingrediente ecolóxico, tiveches un interés en que estuvera presente, non na obra. Non sei se foi unha apreciación miña <laughs> ou se realmente ten algo que ver con a situación real de... Bueno, tanto en Loba Branca como nas outras pezas escénicas que fixen a partir de Loba Branca, porque para min Loba Branca supuxo un cambio moi grande, de ser a primeira vez que me enfrontei, quero dicir, eu son compositor, son pianista e compositor. Escribir non escribira nunca máis aló da casa, <laughs> das cousas que escribía na casa. Foi, por un lado, un reto importante, pero foi algo que o pasei tan ben facendo o libreto de Loba Branca que abríuseme un mundo novo e un xeito moi novo de contar historias. A partir de Loba Branca, a min saíronme outras dúas encargas bastante grandes para facer, non óperas, pero neste caso contos escénicos para a orquestra. Outra delas baseada tamén nunha lenda, neste caso dos Ancares, que se chama Cerva Branca, a lenda da cerva branca de Doiras. E outra que xusto entreguei hai un par de semanas para unha encarga do Ministerio de Cultura sobre unha lenda, neste caso escocesa, sobre a lenda das mulleres foca escocesas, das selkies que lles chaman. Para min hai algo moi interesante neste traballo que fixen con estas tres obras de adaptar un conto tradicional, digamos, darlle un arco narrativo novo, amplialo, que é pensar de ese que é que decir, a ver como explico, escapar un pouco da moralexa máis fácil que poden ter estes relatos ou estes contos, e vencellalos con algo que poida estar de actualidade hoxe en día, ou que teña máis que ver coa vida que todos vivimos hoxe en día. No caso da lenda da cerva branca, de Aldara e a cerva branca dos Ancares, serviume para falar da emancipación da muller e do valor da liberdade. E no caso da loba branca, si serviume para primeiro para poñer algo que segue estando moi de actualidade, como é a relación do lobo. Co humano no eido rural, no? E nos entornos rurais. E logo, por suposto, sí, para falar de ecoloxía, para poñer en valor o que é, como decía Ánxeles antes, o Courel é ecoloxía, o Courel é un dos grandes pulmóns verdes que temos aquí no país. Entón, sí, evidentemente vou tomar o teu palabro de antes, está a ópera está lixeiramenteecoloxizada, sí, efectivamente. Ánxeles dá o seu visto bo, co cual non hai problema. Aínda que non, aínda que non o dera, que o dou, pero é unha palabra fermosísima, define moi ben. Bueno, pois apuntámola. A obra de Brais o Courel. Apuntámola. O sea que, sí. Bueno, estamos a rematar unha pregunta, bueno, eu creo que tópica tamén. Ti como creador, como intérprete, como consumidor, como profesional da música, como ves a situación hoxe en día? Cal crees que é a evolución? Unha boa pregunta, porque o falo moito cos meus colegas. Estes días, precisamente, vos comentaba antes que estamos agora aquí en Vigo cunha montaxe de Madame Butterfly, cun elenco das primeiras figuras nacionais. Estou a discutir moito estes días con algúns dos meus compañeiros de profesión que teñen unha visión un pouco distinta á miña, porque escoitei estes días de boca de xente que quero moito, que respeto moitísimo como músicos e como profesionais, simplemente temos opinións moi distintas. Escoitei cousas como que a la ópera no se puede venir sin estar preparado. Es que yo no concibo que vengas a un concierto de música clásica sin haberte leído antes las cosas. Eu digo, miña nai querida, o sea, quero dicir, Xa. Para min a música clásica pásalle unha cousa, que nestes últimos anos musealizouse un pouco. Quero dicir, nós vivimos que cun constructo escénico e performativo da música clásica herdado de finais do século XIX e que de repente dende entón permanece inamovible. Estableceuse como un canon que non se volveu mover ou que se move moi pouco. Entón, bueno, está moi ben logo botarlle a culpa ás novas xeracións, a que a xente nova non consume non sei que, un patatín e patatán, pero vexo que hai unha falta de autocrítica enorme en xeral en moitos sectores culturais, particularmente neste no que coñezo, que é o da música clásica. Eu creo que é unha responsabilidade de todos, como artistas, como músicos neste caso, de buscar de que xeito se pode volver a conectar coa xente. Estes últimos anos, alí a Fundación, levamos un par de proxectos que ían un pouco nesa dirección. Eu non sei se Antonio estaba presente nese concerto sobre a música de Schumann e de Brahms e de Clara Schumann que fixemos o ano pasado alí na Fundación, que ia un pouco nesta liña. Este ano presentamos un proxecto chamado Bestiarium, que trataba tamén de achegar a música dos animais de un xeito un pouco distinto. Creo que é unha responsabilidade, porque é evidente que o paradigma da música de concerto, da música clásica, para min está esgotándose, está un pouco nos seus estertores, é unha responsabilidade de todos cambiala. E aí é precisamente nestas circunstancias onde a ópera ten moito que dicir, porque a xente a ópera lle ten como un pouco de respeto, pero a ópera é un xénero fantástico no que se contan historias ademais sempre truculentísimas, ademais que é unha cousa como que a xente conecta. Mira, pasoume unha cousa, vos conto isto, non me enrollo moito, pero pasoume unha cousa hai unhas semanas, cheguei aquí a un bar da miña zona a tomar algo cuns amigos e atopámonos con outro grupo de persoas que coñeceramos alí había uns meses nese mesmo local, xente que non é precisamente do mundo da cultura en absoluto, para nada. E víronnos, lembráronse que éramos músicos nós, e nos dixeron, ostras, pois aquí a Vigo viu en verán aquí ao Parque de Castrelos, ao Auditorio de Castrelos, unha montaxe de, creo que non sei se era de Rigoletto ou de Trovatore, dunha destas grandes óperas de Verdi. E varios deles dixéronnos, jova, non fóramos nunca á ópera na nosa vida. Fomos a ver esa representación en Castrelos porque era gratis e obligados por algúns amigos. Quedaron abrallados. Sí. Quedaron tan abrallados que sacaron entradas para agora, para esta representación de Madame Butterfly, que non eran entradas de 70 euros, quero dicir, non era nada económico, eh? Sí. Porque, como se di, porque lles flipou, simplemente. Encontráronse de repente nun escenario onde están contando unha historia, como digo, que se asemella case máis ás veces ás telenovelas turcas estas que ve a xente agora en Netflix, que unhas historias cheas dunhas tramas superintensas e que chas contan ademais cunha música preciosa. Entón, quero dicir, a xente, para min está moi mal botarlle a culpa a xente de que as cousas non se consuman. Se as cousas non se consumen, entón é que estás desconectado da sociedade. Se estás desconectado da sociedade, eu o sinto moito, pero entón estás morto como artista. Polo tanto, é a nosa responsabilidade de conectar coa xente outra vez. Do xeito que sexa. Aínda que non nos guste ou aínda que pensemos que está menoscabando o noso arte, non sei que, eso para min son chorradas, como vos decía antes, o arte é comunidade, non é noso. A música clásica non é nosa, non é de ninguén, é de todo o mundo, de todo o mundo ao que nós ya queramos mostrar. E para min, eu estaría felicísimo se lla mostráramos a canta máis xente mellor. Estou de acordo, moi de acordo contigo. Totalmente. Brais, isto non é unha pregunta, isto é unha apreciación. Eu penso que Galicia ten as historias, as lendas, as costumes, todas que nos enriquecen moitísimo, e temos tamén músicos como a ti que poden contalas en música. Estamos a falta diso, e que nos embeleñen e que nos engaiolen coa música e ir con eses amigos que tú dis, ir aos concertos e escoitar musicalmente as historias que nós temos na alma, na paisaxe, na terra. Moi ben, Brais, casi que temos que ir acabando. Ti non tes <laughs> a posibilidade de ver aquí o noso colega Carlos, que é alma mater da radio, pero que nós lle dixemos que iba a ser unha entrevista non moi longa <laughs> e estámoslo vendo aí na peixeira esta. <laughs> Bueno, temos que ir rematando. Me puxeches moi a man o de facer un chamado á xente do común, non? Que vivan por unha vez a experiencia de asistir a un concerto como estes que ofrecemos que ofrecedes na Fundación Risco, sí, ou do Principal, ou estes dos que estamos falando, inda que solo fora unha vez, por ter unha experiencia, non? Por vivir esa experiencia. Seguro que repetirían, non? Sí. Moita xente non ten esa experiencia e, polo tanto, do que non conocemos, pois é difícil opinar, non? E se se opina casi sempre é por outros, que non sempre é a opinión que máis pode enriquecer, non? Entón, bueno, nese sentido, eu creo que é un papel que, aínda que algunhas veces pois non teña a resposta que podíamos pensar que tiña que ter, pero que vale, paga a pena insistir nelo, non? E bueno, xa para ir rematando, como dicía, que vamos un pouco colgados de tempo, a pregunta que iba a facer, pero non sei se ahora en parte xa respondiches, pero bueno, facercha fago igual. Hai algún proxecto de futuro que podas compartir cos que estamos por aquí e os que nos podan escoitar? Bueno, algún proxecto que teñas así que se poda ir coñecendo a un plazo medio? Sí, como vos decía, esta encarga do INAEM, do Instituto Nacional de Música, sobre esta pequena lenda escocesa, Selkie, chámase, é unha obra escénica para narradores e cuarteto de saxofóns, que vai vir por aquí por Galicia, por León, estará tamén por Menorca e por Valencia a finais de ano, coincidindo co Nadal, como vos decía, unha lenda preciosa das focas que saen do mar e convértense en mulleres, que como vos decía, vaise estrear en Nadal, e teño moitas ganas de que eso suceda, porque aparte é unha cousa que mestura a tradición da ópera, a tradición do teatro no xaponés e a propia música de cámara do cuarteto de saxofóns. E logo para 2025 unha cousa a que lle teño moitas ganas, antes vos mencionaba esa lenda de Leucoiña, da serea que levou a Teucro ata Pontevedra, que a rexeitei hai 2 anos para facer Loba Branca, pero agora a estou recuperando para unha obra coral que coincide co 100 aniversario da Sociedade. Polifónica de Pontevedra, un dos coros máis antigos que hai en Galicia, un coro que estivo neste caso presidido por Castelao, entre outros, a comezos de século, que vai ver a luz de novo como unha obra escénica para coro e orquesta coa Orquestra Sinfónica de Pontevedra. Niso comezarei a traballar en canto remate o ciclo de neoartistiñas deste ano, para estrear en 2025. Esos son un pouco así os dous grandes proxectos que teño para próximamente. Gustaríanos abrir a cabeza túa e ver todo xa neste momento. Este é o meu sadismo cara aos autores e aos creativos que hai. Bueno, Brais. Bueno. Moitísimas grazas por compartires con nós, primeiro o tempo, segundo as túas experiencias e finalmente todos os coñecementos e impresións musicais que nos ofreciches. Foi un auténtico placer, eu creo que para todos. Só podemos, pois eso, ter outra ocasión para seguir compartindo este tipo de comentarios, bueno, de eventos, porque ao final non deixan de ser eventos, porque entón dirá que a música está máis viva ca nunca, esa é a impresión. Moitas grazas por estares aí con nós. Gracias, Moitas Brais. grazas aos tres. Foi un placer inmenso compartir este rato con vosco e oxalá haxa outra cando toque. Oxalá. Moi ben como moi tarde vémonos o sábado como moi Apertas, a música conta historias. Veña, grazas, Brais, moitas grazas. A vos, a vos, a vos. Isto é todo, que non é pouco, é moito o que deu de sí ter esta oportunidade magnífica de falarmos con Brais González. Eu non sei que impresión levades desta entrevista, conversa, bueno, experiencia, biografía. Bueno, eu creo que é un abano grande de que nos leva dende as emocións, a veces incluso desde as emocións máis íntimas, non? Relacionadas, como nos explicaba Brais, incluso ca súa biografía, en algúns casos, ata outras cuestións pois un pouco máis racionais, relacionadas coa técnica, ca percepción que hai deste tipo de concertos e tal. Eu me quedaría cunha cuestión, se mo permitide, non? Sí. Xa cito, ou xa o comentei, a necesidade de que todo o mundo teña na súa experiencia vital, no seu repertorio de experiencias vitais, asistir polo menos algunha vez a un concerto destes que a veces dunha forma un tanto esquiva, creo, non? Porque igual non axuda moito a xente, lle chamamos música clásica. Claro. Pois que teña esa experiencia na súa mochila, non? Que, oh, non, estuve en aquel concerto e polo menos cando di gústame, non me gusta, pois ter tes unha base de, claro, non? Ter unha base pa dicilo. Vou vos comentar unha anécdota nesto de gústame, non me gusta, que eu utilizo moitas veces para este fin. A Picasso lle gustaba moito asistir ás súas propias exposicións de incógnito e andar por alí escoitando as opinións que daba a xente e en certa ocasión colócase detrás de dúas señoras que estaban vendo un dos seus cuadros e que comentáballe unha outra, bueno, a min isto gustar, gústame, pero non o entendo, non? Chégaselle Picasso, dice, señora, pero mire, a usted gústanlle os guisantes. <laughs> Ah, si, os guisantes gústanme. Enténdeos. <laughs> Claro. Por eso quero dicir que racionalizar todo non é bo, claro, claro, hai unha experiencia que hai que vivila, é a única forma de poder valorala. E todos somos conscientes de que cuando esto se vive con intensidade, pois normalmente a consecuencia que sacamos é do máis positivo, é un goce claro, infinito. Extraordinario. Eu sigo ca miña idea criminal, as ganas de sempre que me atopo como cun creador como é Brais, teño ganiñas de abrirlle a cabeza para saber todo o que se vai desenvolvendo por a cabeciña desta xente. E respecto á divulgación destas grandes obras, hai un contiño que un contiño non, é unha realidade que sucedeu en Verín. Quero dicir con esta realidade que vos vou contar agora que os responsables de difundir isto teñen o que facer sempre, entenda que non entenda a xente, hai que difundilo sempre porque en Verín sucedeu o seguinte: un paisano andaba no contrabando do café cun burriño e traía levaba nas alforxas do burro café. Uh -huh. Mentras iba e viña, tal, había unha parella da Guardia Civil que xa o coñecía, non lle mandaban abrir as alforxas Ata que un día cambiaron de parella, non o coñecían, e dixéronlle: señor, abra as alforxas. Non levo nada, é que non levo nada, de verdad que non levo nada, unha comidiña para os coellos. Pero abra as alforxas. Dígolle que non levo nada, comidiña para os coellos, pero abras. E abriu as alforxas e que había café. E a parella da Guardia Civil díxolle: pero dende cando os coellos comen café? E o paisano díxolle: ai, eu non sei, eu levar, lévollo, se o comen ou non é problema deles. E isto é igual, é dicir, hai que presentar as obras clásicas ou non, o que sexa, ao público, que o entenden ou non. No caso de Picasso é igual, hai que presentalo, xa o entenderán. Claro, pouquiño a pouco. O final a veces pasan anos. Si me permites, utilizando o asunto do contrabando, hai unha historia que vai nesa mesma dirección. Un individuo que andaba tamén supostamente metido nesto do contrabando, pasaba todos os días á fronteira cunha bicicleta. E, bueno, os guardias estaban moi mosqueados, a ver, revisábano, volvíano a revisar, e ao día seguinte volvía a pasar ca bicicleta, volvíano a revisar, non había maneira. Hasta que pasados uns anos descubriuse que co que trapicheaba era cas bicicletas. Cas bicicletas. Claro. A nadie se lle ocurrirá. Trapichear co mundo da arte. Pois é que é igual, non? Sí. Co mundo da arte, ese bendito trapicheo, non? Oxalá. Que a veces non é perceptible nun primeiro achegamento, pero que si se insiste, a pouco que se insista, e se hai algo que non nos gusta, pois non nos gusta, que non pasa nada. Con dicir que non nos gusta xa está, pero polo menos pódelo dicir con experiencia de causa, non? Sí. E non de forma priorística en función de opinións que a veces pois teñen o peso que teñen, non? Como profesora que fun, en algúns momentos utilizábamos este contiño cuando íbamos de viaxes literarios e estábamos explicando cousas que ao mellor parecíanos que os alumnos non as percibían, e mirabámonos os compañeiros e dicíamos: seguimos ou non? E a resposta dos meus compañeiros eran: café para coellos, dalle. O sea, xa o recibirán en calquer momentiño. Café para coellos, cultura para todos. Eu sei que é un peligro ter a tres profes, un en activo e dous ex, sentados a unha mesa, pero bueno, eu creo que neso concordamos totalmente. Estas son non? historias risquianas. Sí. Realmente. Sí. Bueno, pois que máis queredes? Música, temos historias, anécdotas, contrabando... Este é un programa ecléctico onde os haxa. E cultura para divulgar. Por suposto que sí, ese é o principal, porque todo do que falamos é cultura. Entón, é da boa. Nada máis, eu agradecemos que esteades aí, detrás do receptor. Agradecemos, bueno, a Toño, por suposto, e a Ánxeles, por supostísimo. E nada, emprazarnos para o próximo capítulo, no que seguiremos coa nosa, o noso capítulo de eso, biográfico sobre Risco. Pouco máis hai que dicir, máis que despedirnos, non? Un placer. Chao, chao. Veña, deica logo.